Ahí, vamos. Estira, Víctor, estira. Dos, No. hay más repetición. Tres, ahí está. Bueno, estamos con crecimiento. Estamos con eso, hay que... Pero, ¿dónde estamos, Víctor? ¿Qué hacemos aquí? Contame. Estamos ahora mismo no campus sur da Universidade de Santiago de Compostela a piques de celebrar unha carreira e unha andaina solidaria a prol da esclerose múltiple. Mira que se suma, Aquí se suma Carlos, pezo fundamental disto. Así que as cuestións técnicas máis Carlos, cuestións atléticas eu. Bueno, imaxe un padriño pois de luxo que tamén fixo o seu da promoción e demais, e por fin chegou o día. Escolares, xente máis madura, todas as idades, hai que colaborar. Pois, bueno, primeiro agradecer enormemente a Víctor por todo, agradecervos a vos por estar aquí e por estar sempre, a verdad. E nada, esperemos sobre todo que se hace unha xornada festiva, que a xente disfrute de estar xuntos, de que sexa un poquito máis consciente do que necesitamos por parte da esclerose múltiple. E nada, gracias a todos por vir, esperemos que os pasedes o mellor posible, vamos. Bueno, nos participamos na andaina, estamos aquí con Kenzo. Eu teño o privilexio de dar a saída. Vale. Que tamén é unha parte importante, claro. É importantísima. Bueno, claro, aquí hai rapaces de corta idade, aquí hai a vos, visibilización destas asociacións que tanto fan. Sí, no, isto é fundamental. O traballo que fai esta xente, pois, por favor, hai que poñer un valor, pero todavía máis, se estas cousas axudan a visibilizar, pois cantas máis se faga mellor. Pero xa que estades vos aquí con nós, imos a aproveitar para convidar a xente. Estades a tempo de vir, e se non estades a tempo de ir á sede e coñecer o gran traballo que fai esta xente, e veredes vos como paga a pena aportar o greño de area se podemos. É verdade, Carlos, canta xente participa? Cantos hai máis ou menos inscritos? En principio habrá sobre unhas 350 a 400 personas, máis xente que se as familias, e nada, sobre todo tamén invitar a xente, sempre decimos a carreira dos pequenos, que é preciosa, e a andaina, e nada, agora van a salir xa pois os escolares, e nada, esperemos que vaya todo ben, e bueno, e que eso, gracias por vir, e vamos a ver como vai. Aquí estamos, pois estades a tempo, ven, ata o Campus Sur, e de votar antes ou despois, pero despois aquí tedes a cita. Moitas gracias.